Se te queres presentar ás probas de acceso a ciclos de grao superior, interésache ver este vídeo. En primeiro lugar, decirche que toda a información está na web edu.xunta.es/fp, no apartado de probas. Lembra que cando vayas ao exame, tes que levar sempre o DNI. Daránche un papel parecido a este e terás que cubrir os teus datos. O DNI empezase sempre a cubrir segundo o exemplo, pola parte da dereita, pola cifra das unidades. E márcase nesta columna o número que se corresponde con cada unha das cifras. Volvendo á nosa web, imos facer o exame de matemáticas das probas de acceso a grao superior. Vemos que xa temos as respostas e imos baixar a versión amarela. Lemos atentamente o formato da proba. Cada cuestión incorrecta resta 0,125, polo que se non estás seguro é mellor que a deixes en branco. Para o exame de matemáticas podes empregar calculadora científica non programable. Imos xa resolver o noso primeiro exercicio. Este nos di que un Estado compra 540.000 barris de petróleo a 3 empresas diferentes e que o vende a 102, 110 e 120 dólares o barril. A facturación total corresponde a 60 millóns de dólares. Ben, pois agora veñen unhas preguntas que se refiren a cal é a cantidade que se comprou a cada unha destas empresas. E non temos que obsesionarnos con resolver o exercicio, senón con encaixar cada unha das respostas nos datos do enunciado. Fixémonos ben, fala de barrís. Polo tanto, cada unha destas respostas, sumando os barrís que se mercaron, ten que dar 540.000. E fala de dólares, polo tanto, os cartos de cada unha das respostas tería que dar os 60 millóns de dólares. Empezamos polo barril, que é máis fácil. Imos sumar a cantidade de barrís que están no apartado A de cada un dos provedores e ten que sumar 540.000. Sumamos 140.000, os miles xa non fai falla poñelos, máis 210.000 e máis 188,5. Xa antes de darlle o igual, vemos que non vai sumar 540.000 por este coma 5. Pero bueno, comprobámolo e vemos que o apartado A non se axusta aos datos do enunciado. Imos co apartado B, 162 máis 179,8 máis 200.200. Xa vemos por este coma 8 que tampouco se axusta aos datos do enunciado. Polo tanto, a resposta C ten que ser a correcta. Comprobámolo, 162 máis 188,4 máis 189,6. 540.000. Imos comprobar no final se a resposta é correcta e efectivamente a resposta do 1 é a C.